Volvemos desde a Ensenada do Orzán, desde a Coruña, nesta bandeira Teresa Herré correspondente á Liga do Noroeste de Traeñas. Velai teñen a composición da quenda de honra da segunda quenda, polo carreiro número 1 Bogara Ares, polo número 2 a Sociedade Deportiva Tirán, no número 3 o Clube de Remo Amegrove, no 4 o Clube de Regatas Perillo e no 5 a Sociedade Deportiva Samer Tolameo de Meira. Está a piques de principiar esta segunda quenda, esta quenda de honra, a quenda na que se vai a decidir quen é o gañador desta bandeira Teresa Herrera. Lembramos na primeira das quendas onde participaban os postos do sexto ao décimo na xornada de onte. A victoria foi pro Náutico de Vigo. En esta quenda de honra imos a lembrar os tempos que fixeron onte os que están a participar. Meira, cun tempo de 21 minutos 22 segundos 96 centésimas, foi o gañador onte neses 10 clasificados. A Megrove acadou un tempo de 21 minutos 32 segundos 89 centésimas. Tirán fixo un tempo de 21 minutos 38 segundos 85 centésimas. Perillo, que está na casa e que tratará de acadar este trofeo, fixo un tempo de 21 minutos 44 segundos 78 centésimas. E Ares foi o quinto clasificado con 22 minutos 6 segundos con 67 centésimas. Vemos xa máis animación, o público animando a estas 5 traíñas, as favoritas da 22º trofeo Teresa Herrera, oitava bandeira. Primeira referencia, plano de helicóptero, parece que a que se queda un pelín descolgada polo carreiro número 1 Ares, pero as outras 4 saíron coa intención de conseguir esta prestixiosa bandeira Teresa Herrera. Connosco dous dos que poden ser protagonistas, dous dos clubes dos que poden ser protagonistas. En primeiro lugar, de Samer Tolameo de Meira, Geno del Río. Geno, bos días. Bos días. Bueno, gañastes as dúas últimas edicións aquí, impuxestes vos na de onte, non sei se satisfacción ou presión. Bueno, a de onte prácticamente non ten que ver, suele clasificarse. O importante é a ver o que pode pasar, se podemos repetir o triunfo, non? Bueno, como chega o teu clube? Ben, de momento está chegando ben, temos aí un perillo, non andovemos un pouquiño finos, pero bueno, esperamos remediarlo a partir de agora. Bueno, xa entramos no treito definitivo no mes de agosto na Liga do Noroeste. O ano pasado a Megrove foi cara arriba neste tempo, a Megrove que é o que vos sigue na clasificación. Este ano que sensacións vos está a dar? Bueno, este ano bastante máis competitivo. Aquí me parece que hasta a última regata non se vai decidir o campeón de Liga nin quen vai representar a Concha. Bueno, Geno, lembramos que o que saia para competir na Concha sairá da penúltima proba, non da última, por efectos de calendario. Se che deran a escoller, con que te quedarías? Ir a Concha ou ca Liga do Noroeste? Non valen as dúas cousas? Sí, pero en principio penso que po clube e por remeros penso que quedarme coa Concha. Quedarte coa Concha? Sí, participar na Concha. Bueno, pois que haxa moita sorte nesta regata de hoxe. E tamén imos a falar con Javier Rodríguez do Clube de Regatas Perillo. Non é local, xa tivestes en Oleiros a vosa regata prácticamente por proximidade. Aquí é o que concita maior número de espectadores. Sí, en local non, veciños, pero efectivamente nos aquí, pois, a ver si salimos dese récord de 5 segundos postos. Bueno, podemos poñelo duro en esta regata. Mira, onte Paquillo Fernández facía na marcha, creo que era a terceira medalla de plata, aínda que sea un bo resultado, xa non quere ser segundo. Sí, bueno, efectivamente, hai segundos que saben moi ben, a verdade se dita, terceiros, pero, bueno, como este ano se demostra gran igualdade, calquer fallo que poida ter calquer población, pois non se pode meter aí, pois o pescado está claro, e sobre todo se vimos a regata do outro día en Oleiros, pois que quedamos, fomos de menos a máis, fixeron un largo pois espectacular. Entón aquí non se pode decidir todo hasta o último lombo. Bueno, e ademais Pedro xa demostrou este ano que sabe gañar. Sí, efectivamente, xa nos tocou unha bandeira que nunca tiñamos. Ademais, esta é a única que nos queda, digamos, por manter nas nosas vitrinas. Bueno, sin dúbida, pois con moitas ganas de ter a opción de ganala, e non só ter a opción, sino ganala tamén. Bueno, pois que haxa, o igual que Samer Tolameo, moita sorte, Javier. Moitas gracias.
Eran as verbas dos representantes de San Bertolameu e de Perillo. Vemos ese plano de helicóptero. Pois Creo como que hai Perillo que vai de primeiro, non? unha gran igualdade entre as catro. Aí temos a primeira virada. Parece ser, bueno, as catro realmente nun pano. A que queda un pouco máis descolgada e o Clube de Remo de Ares, que fixo un tempo de 4:58. Desde logo mellorando 2-3 segundos neste primeiro longo o tempo feito na quenda anterior por Vila de Cangas, e ao igual que na quenda anterior con 4 traiñas igualadas nese primeiro longo de percorrido. Aquí vai haber, igual non no mesmo tempo, pero sí nun tempo de 1 segundo, estarán as 4 primeiras tripulacións. Nun segundo teremos esos datos oficiais, o que pasa é que esta igualdade fai que haxa que contrastar os tempos moito, porque a verdade é que a cousa está moi igualada. Parecíanos ver pola virada a primeira posición de Perillo, Tirán moi axustado, Amegrove no terceiro posto, San Bertolameu no cuarto, pero non queremos falar destes resultados como oficiais, porque a verdade estiveron as 4 nun pano. Aquí temos precisamente a traiño leirense de Perillo, e aquí o plano desde a nosa embarcación, plano de auga. Xa podemos dar un tempo aproximado, Isabel. Así que Perillo fixo 4 minutos 46 segundos, seguido de Amegrove con 4 minutos 47 segundos. Meira foi o terceiro con 4 minutos 49 segundos. Tirán fixo 4 minutos 52 segundos e Ares finalmente 4 minutos 58 segundos. Moi asustada esta primeira ciada. Desde logo o gañador da bandeira, Teresa Herrera, vai a sair desta quenda de honra. Iso xa o podíamos supoñer ben dos tempos de onte, pero estános a sorprender a forza coa que saiu a remar, coa que saiu a abogar Perillo. Tempos moi igualados respecto de Amegrove. Perillo 4:46, Amegrove a 1 segundo, San Bertolameu a 3 segundos, Tirán con 6 segundos de desvantaxe, e xa un pouco máis de escada a 11 segundos o Clube de Remo de Ares, un Ares que fixo o mesmo tempo que Vila de Cangas, a traíña que conseguiu a mellor marca na primeira quenda. Aí tiñamos a Perillo, en segundo plano a San Bertolameu, parece con vantaxe a traíña oleirense, na que un cambio de patrón, hoxe está a ser o patrón Iván Lema. O tempo de onte de Perillo foi de 5:18 nesa primeira virada. A que virou primeiro foi San Bertolameu con 5:15, Amegrove 5:17. Desde logo poñéndolle máis gasolina a todas as traíñas a esta proba xa definitiva, proba puntuable, proba valedeira para a Liga do Noroeste de Traíñas. Estánse a rifar os 16 puntos que levará a primeira clasificada. Xa temos a referencia visual chegando ao noso campo visual ás embarcacións. Desde aquí sempre máis fácil dar unha referencia exacta do que está a pasar, e parece que se mantén en cabeza Perillo, aínda que van a estar moi igualados os tempos. Polo paso desta segunda ciada van a rematar o segundo longo. Lembren, Tirán polo carreiro número 2, Amegrove polo carreiro número 3, polo número 4 Perillo,
e polo número 5 Sam